Bueno, xusto cando estamos grabando esta sección, Vane aínda non escoitou a careta da sección, isto é así de guai, co cual a vai escoitar en directo o domingo. Estreamos sección que adiantábamos a pasada semana. Chega o momento de saber que facer a vindeira semana grazas a sempre a información que nos vai a dar nesta sección de Axenda Festigaleira a nosa querida Vane Rivas de Festigaleiros. Como estás? Bos días, que tal? De maravilla. Bueno, despois, a semana pasada foi máis unha charla máis introspectiva, non? Máis coñecendo o proxecto Festigaleiros para poñer en situación un pouco a xente de que é este proxecto, non? E que queremos facer precisamente neste programa, pois con toda a información que nos vas a dar de todo o equipo que estades traballando en Festigaleiros. E esta xenda de todo o que nos queda por diante na semana que ven. Unha semana de máis festeira, Festigaleira, festigaleira tope. Festigaleira, perdón. Festigaleira, correcto. Ven aí unha a ponte máis importante que todos esperamos, eso que este ano non coincide a la moi grande, porque só é festivo o venres, Bueno, pero hai moitas cousas que facer, moitos planazos aquí bueno, en Galicia. pois contanos para que nos dé tempo a contar todo. Por onde empezamos? Vamos a ver. Vamos a empezar por unha das nosas recomendadísimas, sen dúbida, que é a foliada da Fonsagrada. Que Unha che parece? foliada, A coñeces? estábamos falando fora de micro, unha foliada que é tal vez das máis importantes que se fan en Galicia, que me levan falando anos dela e aínda non fun, pero ti creo que xa viviches varias veces, non? Sí, encántame. Bueno, para min é unha das miñas favoritas, porque a verdade é que ven xente de toda Galicia. Para min e creo que para casi todos os foliadeiros, por ven xente de Galicia, xente de Asturias, porque claro, está aí Claro. moi preto da nosa comunidade veciña. Veñen a facer os grupos de cantos de taberna, xúntanse moitísimo, fan eles aí unha convivencia. A Fonsagrada, que é un lugar magnífico, na montaña, que ten unha gastronomía increíble tamén, unhas carnes, un cocido. Sabes que eu descubrín o ano pasado ou fai 2 que teñen un postre na Fonsagrada que se chama... espérate, que ahora non me vou acordar. Non me vou acordar ahora como se chama. Bueno, é un postre tipo bizcoito, logo, seguro que logo lembro, que é da Fonsagrada. Di a historia que ven dos emigrantes suizos, que realmente é unha receta suiza, e ten unha forma moi curiosa, porque é así como unha media esfera con almendras clavadas. Así, e parece medio extraterrestre o postre. Curioso, é moi parecido mellor o que facían na zona de Cerdedo do Bandullo. A mí me fai gracia o tema esta de emigración, porque fíxate, hai xente que considera tradicional o churrasco en Galicia, pero o churrasco en Galicia é tradicional desde os anos 50, que trouxeron xente emigrada a Argentina e a Uruguai, etcétera, e que se empezou a facer aquí o tema do asado. Aquí había brasa, pero non era o concepto do churrasco. En cambio, para moitos galegos creemos que o churrasco é un elemento antiquísimo, non? Dentro da nosa tradición, pero non. E fíxate que isto me lembra a un lugar ao que temos moito cariño ti máis eu, que é a Vilariño de Conson. Daí un 12 que precisamente considero que debeu de ver debido a algunha emigración Tamén, ata ali, sí. pero que curioso que só se fai ali, non? Por iso que Sí, creo que pasa moito con moitas cousas como esta, non? Que o mellor a inmigración aportou cousas á nosa historia moi interesantes. Bueno, nesa festa da Fonsagrada vai haber foliada, pero imagino que hai un montón de cousas máis, non? Temos a foliada de Fonsagrada, temos outra que é unha das nosas favoritas, tamén túa, que é a festa da pisa da castaña do Caurel. Estamos aí co corazón partido entre unha e outra. Hai que ir as dúas. Que difícil, Bueno, creo que o da foliada é toda a fin de semana, non? Claro, a foliada é do 5 ao 7, así Claro. que hai tempo. E a festa da pisa, A de é castaña o é o sábado, 7. efectivamente, o sábado. Lembrade que falábamos fai unha semana precisamente con Evaristo, da Asociación Fonte do Milagros, a festa da pisa da castaña, na que Emilio Rúa será o pregoeiro este ano, e na que haberá o menudo pisador, xa sabedes, castañas, panceta, chourizo. Unha perdición, Isto non pode ser. Claro, cando eu lle digo ao médico, cando me veo peso lle digo a que me adico, me di, pois o temos difícil.
Temos difícil. É difícil mantener a línea, é difícil. Xa xo digo. Bueno, pois temos Festa da Foliada da Fonsagrada do 5 ao 7. Festa da Sí, Misa da Castaña o 7 de de decembro. Froxán en Folgoso do Caurel o 7 de decembro. Despois temos outra moi importante que nos gusta moito por seguir na provincia de Lugo, que é a Feira de Antigüedades da Pontenova, que ao mesmo tempo tamén é a xuntanza de vespas e coches clásicos esa mesma fin de semana. Tamén é unha feria de antigüedades pois moi importante, moi grande, que tamén ven xente anticuarios de Asturias e de toda a provincia de todo Galicia, non? Pero sí que é unha para os amantes das antigüedades é unha cita importante, a verdade. E a Pontevedra é un lugar tamén fantástico para coñecer, os seus arredores son espectaculares. Toda esa raya que nos une sempre a outras comunidades sempre nos aporta cousas interesantes e na Pontenova, a Troita e outras moitas cousas tamén, por suposto, son importantes. Pois apuntamos tamén na xenda Feira de Antigüedades, xuntanza de vespas en a Pontenova, outra oferta festigaleira. Outra oferta festigaleira. E agora vamos a empezar. Bueno, temos unhos cantos de taberna en Fisterra tamén, o 7 de decembro. Tamén eu non os coñezo, a verdade, pero, bueno, Fisterra tamén é un lugar mágico e bonito para visitar sempre, non? É un bon Falando de plan. cantos de taberna, xuraría, e non me quero equivocar, que tamén esta fin de semana na que estamos xa se celebrou os cantos de taberna en Tribes, que tamén fan comunión alá, Sí, é unha pasada, sí, sí. O sea, que o tema dos cantos de taberna hai que ver o valor que está volvendo a ter, non, entre todos, eso me parece importante. Sí, é unha bonita festa, os cantos de taberna, as foliadas, é como ver, vivir e sentir Galicia en estado puro aí, non? É moi bonito, é moi bonito. Cantos de taberna en Fisterra. En Fisterra o 7 de decembro. E agora, se che parece ben, vamos a empezar ca... Eu estaba agardando, xa sabes que non che meto presión, pero a mí o tema de comer é o que realmente me, sabes, é o que me costa axendar. Pois mira, vas a ver, temos, isto é moi curioso, pero temos a festa do mexillón en Becerreá, o 7 de decembro. Importantísima. Eu teño unha curiosidade que vou ser sincera e non sei por que, de onde sale esta historia de en Becerreá facer unha festa do mexillón. Pero penso investigalo, sabes? Pois tomamos nota, quero descubrir cal é esa historia, porque, bueno, claro, así de entrada... Agardamos a que nos contes, Festa do mexillón en Becerreá, nada máis nada menos. Logo temos a festa do pan da Baixa Limia, o 7 de decembro tamén. A festa do marisco e do bo xantar en Moaña, do 5 ao 8. Seguimos coas xornadas da Céntola no Grove, que rematan o domingo. Temos tamén outra festa do marisco, a festa do marisco do Barqueiro en Mañón, do 6 ao 7. Eso quere decir que como estamos en meses con R, pois ten que haber bo marisco, sexa onde sexa. Sí, de feito abriu a veda da Centola, entón, pois, sí. E que cousas están vendo de Centola, mi madriña, que bicho. Por certo, que tal en Lorbé? Teño que facer así. Temos unha historia de amor a Centola, máis eu e Lorbé, máis eu tamén. A verdade é que unha maravilla. Lorbé é fantástico, a cofradía de pescadores fan esa festa increíble no porto, simplemente para recadar fondos para poder seguir mantendo a día. Fixo un día espectacular, de sol, venderon, creo que como 2.500 centolas, no mediodía, porque xa lle dixen, para o ano que ven, 2 días, por favor. E dixen, non damos feito, imagínate, se desde as 9 da mañá ás 4 da tarde vendimos 2.500 centolas, e mexillón, porque o mexillón de Lorbé tamén, que vamos a decir. Eu xa saben, os que me coñecen, que son gran defensor do mexillón, tanto da ría de Vigo, da ría de Arousa, etcétera, etcétera. Pero recoñezo que dos mellores mexillóns que levo probado, en carnosidade, en tamaño, en sabor, son os de Lorbé, non sei, teñen ali un espazo que non é moi grande, ademais, onde se cultiva o mexillón, non é un espazo especialmente grande, non? Pero é tremendo, o sea, o produto, dende logo, é espectacular, o que ali, e os restaurantes que hai en Lorbé, todos ofrecen un produto espectacular, un cociñado espectacular, etcétera, etcétera. Co cual, eu vos lo digo que o apuntedes aí na xenda para visitar de vez en cando. Bueno, voltemos ás festas que nos quedan todas. Seguimos, verás. Ahora vamos a pasar á festa do viño espumoso de Salvaterra de Miño.
que é moi curioso, porque temos moitas festas do Miño ao longo do ano aquí, sabes? Con todas as DOs de Galicia, que son todas magníficas, maravillosas, cada unha cas súas peculiaridades, pero todos os viños para desfrutar. E este é moi curioso, porque é viño espumoso, que pega moito coas datas que veñen agora xa. E, bueno, pois está aí, non? Como cita tamén, creo que teño por aquí anotado, o 6 e 7. No, do 6 ao 8, perdón. Efectivamente, además, con esa visión se fai esa festa, primeiro porque toda a comarca do Rosal atesora unha gran cantidade de elaboracións de espumoso e ademais bastante bons, e ademais aproveitan precisamente estas datas para fomentar o consumo de espumosos galegos nas nosas mesas, co cual eu creo que tamén é importante. Hai moi boas elaboracións, outras máis normais, pero si é certo que hai unhas grandes elaboracións de espumosos, e en esa festa de Salvaterra xa é un clásico de todos os anos. Un lugar fermoso tamén para visitar, Efectivamente. Que máis temos? Vamos a rematar, vamos a cambiar, vamos a seguir ca comida, pero vamos a cambiar de tercio, vamos aquí temos a Festa da Freba en Petín. Que maravilla, que ben sona eso, verdad? O 7 de decembro. 7 de decembro tamén, en Petín, se sabedes, esa Festa da Freba. Que pode sair mal? O colesterol é o único que pode salir. Bueno, eso, os viños de Valdeorra xa o coces ben, non hai problema. Madre mía, que ben. E, bueno, esos son un pouco os planes que temos recomendadísimos para toda a ponte que se ven aí. A parte, non os teño aquí anotados para nombralos, pero en Festigaleiros, na portada da web, temos aí xa o enlace de todos os planazos de Nadal que xa comezan. Mercados, belenes, planes infantiles, bueno, un montón de cousas superchulas para facer e disfrutar durante todo este mes de decembro, tamén parte de xaneiro, hasta que pasen os Reis. E, bueno, xa comenzan agora tamén este próximo fin de semana, así que aí deixamos tamén o enlace e a xente pode consultar aí nun mapa que creamos superchulo de toda Galicia, con enlaces a programación, horarios, visitas e todo de cada un deles, para que poidan pois ver e adaptarse a donde este cada un e disfrutar tamén do Nadal, que xa estamos aí. É o que ten. Sabedes, se entrades na página de Festigaleiros, tedes ese calendario, esa publicación sobre mercados navideños, etc. E ese calendario que facedes tamén xa previo para todo o mes para ir facendo xa a xenda, non? Sí, porque aí de verdade que hai mercados de Nadal increíbles, super bonitos, que merecen moito a pena. Hai moitos belenes que me gustaría que, bueno, máis ao mellor xa no seguinte programa ou noutro máis, vamos a investigar aí sobre os grandes belenes e a súa historia que temos aquí en Galicia, se te parece ben, porque hai cousas super bonitas que merecen a pena de ver. E sempre son cousas moi entrañables, non? Nestas datas, sobre todo para disfrutar cos máis pequeniños. Esos planes que, ao final, pois, deixan algo dentro, un recordo, unha emoción, que ao final é o bonito para compartir en familia. Eso, que non todos son as luces de Vigo, será posible. Eso tamén é verdad. Bueno, pois ata aquí chega a nosa xenda festigaleira, a primeira de moitas. Todas as fins de semana con Vanessa falaremos sobre as propostas que Festigaleiros nos fai para disfrutar do ocio, disfrutar das nosas festas, das nosas... Dende logo, sempre un plantexamento fantástico é que é o máis actualizado de todo. Quero dicir, lembro vos que a veces é difícil saber que facer cada fin de semana. Festigaleiros ten todo actualizado sempre, ten toda a información sempre o día, é o mellor xeito de organizar a nosa axenda. Así, querida Vane, damos por inaugurada a sección e agradezco cho moito, de verdade. Moitas gracias. Quero dicir unha cousa moi pequeniña tamén, que sempre poden ver onde comer o pulpo a feira. Todos os días, todos os fins de semana, nas feiras populares de Galicia. Para os pulpeivors, xa sabedes. Gústame eso, gústame. Tedes aí a vosa xenda. Bueno, e nós no Comer e Falar rematamos do mellor xeito, falando de festas, falando de gastronomía, falando de axenda, sobre todo de cara a esta ponte. Voltaremos a vindeira semana coa xenda festigaleira, por suposto, e con moitas cousas máis. Unha vez máis tamén, grazas a todos e todas por estar sempre aí ao outro lado. Disfrutade do que queda de semana. Chao.